Imos ver o botín de hoxe e según o botín faremos a cea, que hoxe pasei un pouco de fame porque non me gustou o xantar. Esta é unha leituga, non me preguntedes o nome porque son bastante ignorante, como digo sempre, canta ignorancia colle neste corpo. Pero bueno, aparentemente parecería excesivamente fibrosa e dura a folla, sen embargo logo é moi sabrosa, moi rica e tenra. Bueno, a espinaca segue desmelenada, así que agora xa, en vez de coller follas, vou collendo ramas enteiras, como podes observar, porque que senón botaseme en riba da berenxena e doutras plantas que hai ali. Nada, imola apartar para ver que máis collemos agora no invernadeiro. Collín tamén unha leituguiña similar á folla de roble, pero moitísimo máis tenra. Tamén, se alguén sabe o nome que mo diga, porque eu simplemente a sei comer. Unha cabaciña, que como é pequeniña e tenra, penso comer crúa, facendo espagueti de cabaciña, que non é realmente espagueti, ten só a forma. Collín un par de pementiños, porque teño así un pouco unha idea de que facer. E logo collín follas de salvia, que me gustan moitísimo, así como fritidas, non? Que máis temos por aquí? Temos algo máis? No, esta cabaciña para tirar, pobriña, mirade como está. Estaba aquí escondidiño don Rabaniño. Bueno, pois vou facer un pouquiño de tofu frito, un pouquiño de espinaca frita e imos ver o resultado dentro dun bocadiño. Varias auguiñas removendo ben para quitar ben a terra das espinacas cando son así frescas e recén collidas, sobre todo, pero tamén as da tenda, mesmo as que pon de bolsa que están lavadas. Unha voltiña non está de máis. Isto é algo que se pode facer cos pequenos e as pequenas da casa, non? Que vayan aprendendo como coidar as verduriñas, que non se deben apretar. Se eu vos contara. Bueno, con este aparato tan rocambolesco imos facer os espagueti de cabaciña. A cabaciña vai ir colocada aí. Eso sí, hai que lavar moi ben a cabaciña porque vai ir con pel e todo. Vamos ver que tal se nos dá, que anda medio estragado. Este é o resultado. Bueno, sobra aí un cachiño. Así é como quedou. Case me paga pena xantar mal, porque me pego unhas homenaxes na cea, que vaya. A espinaquiña rebozada, sinto repetirme, pero é tempada de espinaca. O tofu tamén rebozadiño. Primeiro a remollo, como expliquei noutro vídeo, en salsa tamari e especias. A camiña de espagueti de cabaciña. E teño un arroz integral e enriba unha cremiña de espinacas que acabo de facer cas espinacas recén collidiñas. A novidade hoxe é estas follas de salvia tamén rebozadas, que é a primeira vez que as rebozo, pero bueno, o aroma que desprenden é de comelas xa. E nada, é cuestión de botarlle imaginación co que hai na neveira ou na horta e crear no momento.